presentar o meu libro Unha pedra no zapato. Teño aquí familia que xa viñeron moitísimas veces, xa me escoitaron falar moitísimas veces do libro, viñeron a varias presentacións, así que eu digo, son emprendedora de min mesma, pero conto cun equipo que me acompaña e me axuda. Non sería posible sen vos. Moitas grazas. Baséase nas miñas reflexións e nas cousas que me foron pasando ao longo de 2 anos e que foron pasando no mundo tamén. E sen dúbida aquí está o froito de toda a miña crianza tamén e de todas as persoas que forman parte, non, do meu universo. Compromiso é ante todo un acordo do que se desprenden responsabilidades, pero tamén beneficios. Non debemos esquecelo. Cando algunha das condicións de dito compromiso non está en sintonía connosco, desatendemos ou amosámonos indiferentes, provocando unha sensación de deslealdade para a outra parte implicada. Será que podemos facer as cousas de xeito diferente antes de chegar a ese punto tóxico de desafección e traizón? Será? Atrévome a dicir que o compromiso para cunha mesma é o máis esquecido de todos. Como esperamos fraguar compromisos coas demais se non somos capaces de comprometernos con nós mesmas? Que me suxeriu a lectura esta túa é que vivimos nos tempos, que vou citar a Bauman, que é un recoñecidísimo filósofo contemporáneo, en tempos donde todos os principios éticos son líquidos, non? Por tanto son movibles, son evanescentes, son pouco sólidos. O compromiso tamén implica esa capacidade de renuncia, non? Porque ti cando escolles algo, tens que renunciar a algo sempre, non? Non podemos terlo todo. Nada é como se inicia, sino que a evolución eu creo que tamén obliga a renovar o compromiso. É isto bonito que traes, Pedro, porque como que os compromisos e as relacións que teñamos na vida son como seres vivos, non? Unha propia evolución. Xa este o tipo de compromiso que sexa, pode ser laboral, pode ser familiar, pero é como dicía Rosa, o tema de pensámoslo como algo estático cando en realidade non é. Digamos que nunha balanza o equilibrio non é algo estático, senón que sempre está así flutuando. E creo que isto é moi importante, sobre todo para a nosa saúde mental, de considerar os compromisos como algo vivo e como algo que vai evolucionando e que vai cambiando e sobre todo, repito, sei que non gusta moito isto, pero tamén ter en conta a posibilidade de que pode acabar o compromiso. Non quer dicir que teña que acabar, pero é unha das múltiples posibilidades. E creo que isto é o que máis asusta.